Ola, son Nuria Yáñez Bouza. A miña disciplina de estudo é fundamentalmente a sociolingüística histórica da lingua inglés. Podemos repetir? Digo, Nuria, que se di os dous apelidos ou un? Normalmente? O que queira. Sí. Rosalía dixo os dous. Son Nuria Yáñez, queda mellor que Nuria Yáñez Bouza. Eu diría Nuria Yáñez. Son Nuria Yáñez. Rodríguez, non, pero Yáñez. Vale, son Nuria Yáñez. Vale. Ola, son Nuria Yáñez. A miña disciplina de estudo é fundamentalmente a sociolingüística histórica da lingua inglesa, con especialización no século XVIII. Outra área na que traballo son as humanidades digitais, que abranguen tanto a compilación de corpus e bases de datos lingüísticas como a edición digital das fontes orixinais. A miña paixón por estes temas provén, por unha banda, das clases de Historia da Lingua Inglesa na licenciatura e, por outra, da miña experiencia como investigadora na Biblioteca Histórica John Rylands de Manchester. Paréceme fascinante achegarme ás fontes orixinais do pasado, sociedade e cultura para comprender mellor o funcionamento da lingua tanto no pasado como no presente.